a Procesos Creativos con, que é un espazo de youtubeiras. Hoxe, eu, Elena, de Cousas Rarísimas ASMR, vos guiar por como é o meu proceso de creación de un vídeo da ASMR. Os últimos 2 anos tiven a sorte de recibir o Premio Pioneiro en 2020 e o Premio Creatividade en Youtubeiras 2021. Primeiro falarei un pouco das ferramentas que emprego para gravar. Comenzamos pola peza central no ASMR, que sería o micrófono. Este, por exemplo, sería un Blue Yeti. Non é o Pro, senón o Blue Yeti normal. Ten unha tecnoloxía de triple cápsula, o cal fai que teña unha grabación moi limpa e ten bastantes axustes de patrón, o que fai que poidas empregalo tanto para gravar voces como podcast ou audio para un vídeo. Outra cousa boa que ten este micrófono é que só necesito un cable para empregalo. Para facelo funcionar, simplemente conectas o cable USB ao ordenador e ca mesma grabadora que ven de serie en calquer ordenador xa podes gravar con este tipo de micrófono. Eu este micrófono merqueino pois hai casi xa 5 anos de segunda mão, pero tampouco fai falta un micrófono tan grande ou tan bo para gravar SMR. En canto a imaxe, emprego a miña Canon EOS 700D. É unha cámara que xa ten os seus anos, pero que para gravar vídeos sigue indo moi ben. Eu, personalmente, prefiro utilizar un obxectivo de 50mm. En canto a facer retrato, digamos, ou primeiros planos, non é só pola nitidez, senón pola atmosfera que crea. Eu creo que é unha imaxe como máis cercana, máis cálida. Con ela emprego o trípode Victif T72. Teño tamén algún trípode un pouco máis barato que solo empregar para as luces, algún aro de luz, pero se é para a cámara prefiro que o trípode teña boa estabilidade, inda que eu grave na casa e non é como gravar en exterior, que sempre hai máis ocasión a que se tumbe. O xeito no que escollo onde vou gravar é bastante sinxelo, porque suele ser en interiores, na miña casa ou na casa de alguén con que vai a facer unha colaboración, onde non hai moitos ruidos, onde o aillamento dos sonidos sexa mínimamente bon. E logo, máis que o lugar, o importante é a hora, porque se gravas na mitade do día, aínda que sexa un sitio con bo aillamento, igual hai moitos sons na casa, de outra xente, dos veciños, do exterior. E, sen embargo, nunha casa, aínda que non teña o mellor aillamento do mundo, se gravas a horas intempestivas, como suelo facer eu, tes, pois obviamente, menos ruídos que van a interferir co que estás intentando gravar. Aquí ven un pouco máis caótico. Eu, en canto a ideas e organización de guións, teño bastante pouca. Gústame ser creativa, gústame que sexa ao revés, non pensar de como vou gravar e con que vou gravar, senón atoparme con algo na miña vida cotiá e dicir, pregúntome que son faría isto así nun espazo controlado, cun bo micrófono, no? E entón, pues, encendo a cámara un día que teña algo de tempo e poñome a experimentar, e a veces así é como salen os vídeos. Outro xeito é que eu, personalmente, consumo bastante ASMR, entón ás veces vexo vídeos de xente, por exemplo, un vídeo que fixen de facendo máis de 100 triggers, non? Máis de 100 detoantes de ASMR, e dixen, encantaríame probar algo así, e obviamente eso foi un pouco máis complicado, un pouquiño máis preparado, pois aí sí que fun rebuscando pola casa todos os obxetos que creera que podían servir, que a xente non este tan acostumada a utilizalos ou que a min me fixera gracia empregalos. Polo demais, en canto ao que teño que falar, gústame a min mesma, de novo, consumir vídeos bastante naturais ou que sexan graciosos, entón intento ir un pouco como me saia no momento ou contando cousas que me parezan graciosas, pero sen pensar demasiado o que digo. Son unha persoa que non está moi afeita a estar diante da cámara en lugar de estar detrás da cámara, entón prefiro deixar que fluya e simplemente falar de algo que me interese, de algo que me guste ou que crea que pode interesar e gustar aos demais. Realmente, inda que eu teña estes materiais porque estudei algo relacionado co audiovisual, creo que a día de hoxe podes atopar moitísimas canles que teñen unha calidade bastante decente gravando mesmamente cun teléfono móvil. Obviamente depende do teléfono móvil que teñas, pero a calidade que ten unha cámara de teléfono móvil actual é suficientemente boa para gravar un vídeo de ASMR, sobre todo porque moitas veces o que a xente busca é o son, non tanto a imaxe. E non sempre o sonido ten tampouco que ser super limpo, porque hai xente moi partidaria dese mismo sonido ambiente, hai xente que lle parece como un ruido blanco,
no? Que os axuda a dormir antes ou a relaxarse. Hai xente partidaria de gravar únicamente con micro dunhas cascos normais, como os que podas ter por casa. O material non debería ser algo que te frene para gravar, inda que sexa ASMR. Creo que se tes un pouco de cuidado, podes xerar ASMR con calquer tipo de micro e con calquer tipo de cámara. En canto a edición, eu debo dicir que edito íntegramente con Premiere, Adobe Premiere Pro. Inda así, non intento sobreeditar os meus vídeos a un nivel técnico. Prefiro priorizar que o que conte sexa gracioso ou pense que a xente lle vai gustar ou que reflexe un pouco como son eu, non? Más que matarme a poñer 50 focos de luz, a poñer máis de 2 cámaras, a editar durante horas o son para que este super limpo. Non me importa tanto como que a mí mesma me guste o contido e me pareza chulo. E se non, hai aplicacións máis sinxelas incluso de teléfono móvil, que o que dicía antes, se queres podes gravar vídeos no móvil e hai aplicacións de edición para o mesmo móvil como o CapCut, que son aplicacións sinxelas que funcionan moi ben. Pero ao final, se queres dedicarlle horas a editar, o máis importante é o son, é dicir, pasar varias revisións de todo o metraxe que estás poñendo para que non haiba sustos, non? Porque ao final a persoa que consume SMR para relaxarse ou para dormir, entón non queres que haiba sons bruscos, non queres que haiba cortes ou que haiba molestias. Hai moito tipo de contido, pero no ASMR ao final o que máis prima en edición é a edición do son, e limpar os sons desagradables o máximo posible.